Os cataláns fan o que teñen que facer, defenden o seu autogoberno, defenden os seus intereses e ao final, pois efectivamente, para ben ou para mal, consiguen os resultados que, non todos seguramente, pero resultados que apetecen, non? O que lles apetecen, o que necesitan, o que demandan, non? Calquer caso, a mí parece que a reflexión que temos que facer é si pola vía da sumisión, de non incrementar o autogoberno, de non pensar nos dereitos que como sociedade temos, en este caso, sociedade galega, pois efectivamente as cousas van a mellor ou a peor, non? O que non parece de recibo é a reacción despois dunha actuación dun goberno como o goberno catalán, que ao final responde a defensa dos seus intereses e necesidades. Polo demais, nós o que estamos seguros é que esa política instaurada do déficit, en fin, como norte, aínda que por diante se leve, pois en fin, os dereitos das maiorías sociais, nós non nos compartimos, non? En calquer caso, pois capacidade de endevedamento, se é para facer gasto productivo, se é para tirar da economía, se é para manter o gasto social, pois deberíamos ter todos, non? E polo tanto, a partir de aí, pois a Xunta de Galicia será a que ten que actuar en consecuencia, non? O que é moi chamativo que o señor Feijóo hoxe se acórdese de reivindicar pois en fin, cantidades que ya debe ao Estado simplemente porque onte o fixo Cataluña, non? O seu labor é conseguir un modelo de financiamento autonómico xusto, cousa que renunciou no seu momento, e dende logo a reflexión volve a ser a mesma. Galiza necesita máis autogoberno, máis capacidade de decisión, e senón nos estaremos atopando con día sí día tamén chocando coa realidade. Chocamos coa realidade no que se refire a poder poñer un catálogo de medicamentos propios, chocamos cos recursos do goberno, as decisións do goberno frente ás nosas necesidades en materia de caixas, unha vez e outra vez, no. O Partido Popular, ao mesmo tempo que di que non fai falta máis autogoberno, que se nega a ter máis autogoberno, que sigue plegado, digamos, ao poder central, despois se queixa, en fin, das repercusións que non ter máis autogoberno ten, non? Por lo tanto, o endevedamento, se é para manter gasto productivo e gasto social, pois habrá que telo e mantelo, non? É como en calquer familia.